Hoxe faremos uns espaguetes á carbonara cunha receita galaico-italiana. A carbonara auténtica faise con ovo e non con nata, polo que precisaremos un ovo, ou dous se son pequenos. Utilizaremos un queixo galego de vaca madurado, do estilo do parmesano. Tamén empregaremos este touciño entrefebrado curado que xa vende salgado e pronto para consumir. Podedes usar bacon, que é o mesmo, pero afumado. Faranos falla un chusmo de aceite de oliva virxe extra, tamén chamado AOVE, e eu vou usar un viño branco albariño de identificación xeográfica protexida de Ribeiras do Morrazo. Será importante contar con espaguetes de calidade, e esta pasta seca ven da rexión de Gragnano na Campania italiana. Comezaremos cortando o entreteto en taquiños, mellor que sexan finos, pero tendo en conta que ao cociñalos reben. Espelicamos a cebola e picamos a metade miudiña. Relamos un anaco de queixo duns 50 gramos o máis fino que poidamos para facer pó e picamos o perexil ben pequeno. Prendemos dous lumes na cociña, un lume forte para a pota de cocer a pasta e outro lume maino para a tixola. Poñemos un pouco de aceite na panela e engadimos tamén a cebola picada cando o touciño entrefebrado. Deixamos que se vayan cociñando mentres remexemos. A pota da auga irá collendo temperatura e a cebola co touciño irá dourando. Collemos os sacarrollas para abrir o viño e botamos un vaso del. Engadímolo na tixola e subimos o lume para que se evapore. Agora que a auga da pota ferve, botámoslle unha grena de sal e a pasta. Cocerémola durante o tempo que nos indique o envase. O viño xa vai no carallo e o entreteto estáse torrando. Apagamos e reservamos no que acaba de cocer a pasta. Cando falten 2 minutos, nun cunco grande, botamos o queixo en pó, unha chisca de sal, un pouco de pimenta negra, o pirixel picado e a xema dun ovo, ou de 2 se son pequenos. Escorremos os espaguetes e ímolos mesturando aos poucos cos ingredientes que temos na perfia. Cando todo este ben integrado coa pasta, engadimos o touciño encebolado quente e volvemos a remexer. Empratamos, renamoslle queixo por riba e os nosos espaguetes a carbonara están listos para comer. Bicos e apertas á fartura.